Pois bo día a todas e a todos. Moitas grazas ao Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos, que así o decimos ben, e parabenizamos o nacemento do centro, e creo que o mellor parto do centro é ter unha persoa referente como Carmela, que eu estou descubrindo que a coñecía por unha das súas obras, porque coñecía xa de antes o seu fillo, e a mí me toca presentar a unha mergulladora da economía. Eu creo que é unha honra que empece esta xornada coa intervención de María do Carmo García Negro. Eu creo que en termos oceanográficos, pois ela viviu entre dúas augas. Ela probablemente lle gustaría ter empezado a súa tese facendo estudos xa sobre mulleres no mar, pero era un contexto, tiña unhas coordenadas temporais, entonces mergullouse inicialmente en economía pesqueira. Pero esta mergulladora, o que sabía dentro do principio, que era para facer ben o seu labor como profesional de economía, se traballaba en economía pesqueira, tiña que coñecer o medio natural, non se podía falar só en unidades de euros, de pesetas ou outras unidades monetarias, había que coñecer os recursos naturais. Entón, mergullouse nesa parte de recursos naturais e lle quedou a pegada tan clara que iso dio lugar tamén ao nome do seu grupo de investigación. Era unha economía pesquera e recursos naturais. Quedou aí moi ben a pegada. Isto que non fixo inicialmente, que foi traballar máis no tema das mulleres na economía pesqueira, si que xa cando subiu outra isoclina e cando había outra contorna, si que se mollou no tema. Na parte do mar a polución tamén é moi estratégica e eu creo que en Galicia pois houve un efecto que nos polucionou e que nos impregnou especialmente, que foi o Prestige, e aí Carmen foi tamén unha gran asesora, contabilizou e asesorou sobre todo a todas as cofradías máis implicadas no tema do Prestige, e non era a primeira vez que o facía, porque xa outros eventos de polución anteriores xa contaban tamén co seu coñecemento, co seu asesoramento. Ademais de estar en augas profundas, pois tamén entrou en augas someras, na costa galega e nas bateas e nos mexilóns, e aí tamén fixo uso do seu magisterio para a produción en economía pesqueira. Non só traballa en Galicia, con esta fronteira que temos de mar por medio, pois traballou e asesorou en moitos ámbitos, e tamén incluso unha parte de costa máis próxima que en Xixón, para ver cal era a pegada ecolóxica do seu porto. A verdade é que despois, unha vez que se meteu en analizar que pasaba na sociedade, cal era a pegada das mulleres na perspectiva da economía, pois ela ademais os datos que falaba antes coa protagonista de hoxe, con Carmela, o importante para o oceanográfico que ter datos. Ora se fala do Big Data, pero a xente calculaba moitas series temporais, monitorizaba moito e sacaba moitos datos. Aquí a persoa que teño encomenda de presentar o que tratou de ser sempre foi moi rigurosa coas estatísticas. Carmen quixo facer estatísticas con mayúscula, e ademais facer que esas estatísticas reflectisen de verdad o traballo das mulleres, porque se esas estatísticas e esos datos non se collían con rigor, pois podíamos empregar esa parte importante das matemáticas para ocultar tamén unha parte moi importante do traballo das mulleres. Teñen vostedes na carpeta do curso a parte máis formal de presentación desta mergulladora en economía pesqueira. Ela é profesora titular de Economía Aplicada da USC, é unha compañeira que agora segue traballando como Adonore. Tivo unha implicación tamén moi importante no ámbito da docencia, con cursos de posgrado propio e con másters en economía pesqueira, tamén cargos de xestión como directora do Centro de Documentación Europea no momento da súa trayectoria. E estas dúas augas nas que viviu, pois tamén foi cofundadora do Centro Interdisciplinario de Investigacións Feministas e de Xénero, do CIFEX, e sempre estivo moi implicada en actividades tanto docentes como investigadoras. Bueno, creo que ten un recoñecemento de sobra para ser ela a mergulladora que nos axude a que se faga o upwelling de toda a trayectoria de Carmen Porteiro, así que unha honra cando queiras, Carmen.
pero se move, se move. Perfecto. Ben, bons días. En primeiro lugar, moitas gracias a Carmela Porteiro por existir e ser como é. En segundo lugar, ao Consello de Cultura Galega por ter a idea e a capacidade de realizar esta homenaxe a unha científica, a unha galega e a unha muller con compromiso. E a propio que estrenamos hoxe, órgano que ainda non me acordo de como se dice, de Centro en Documentación e Igualdade de Feminismos, órgano do propio Consello da Cultura. E finalmente a todas e a todos vós por asistir e ter a paciencia de escoitarnos. En último lugar, teño que darlle as gracias a Elena Vázquez Zendón pola súa presentación, que eu creo que é máis de cariño e de solidade que de outro tipo de criterios obxectivos. E un ponse, ou unha neste caso, póñome rubia, solo de escoitar todo eso, porque cando traballas ti tiras sempre para diante, non te vas a pensar non, porque se te vas a pensar isto pasa igual que en outros labores, tardas máis tempo en pensar o que en facelo, entón tiras para diante e xa nin te das conta. Ben, ao título da miña presentación é Mulleres no mar, Mulleres na pesca, a singularidade da investigación mariña Carmela Porteiro. Vou dar comenzo xa, te repito, o agradecemento a Elena por a súa cariño e amistade. Empezo desta forma. Todo empezou ca leitura dun libro titulado La expedición de la Kon-Tiki, de Thor Heyerdahl, publicado por primeira vez en noruegués en 1948 e inglés en 1950 e disponible en español a partir do 51. O autor naceu en Larvik, que é un concello do sureste noruegués cunha certa semellanza con Vigo. Larvik está nunha ría orixinada en desembocadura dun dos ríos máis importantes de Noruega, o antigo Nauma, hoxe Numedalshalsen, e ca curiosa circunstancia de como tal río está arenzado de centrales hidroeléctricas. Podemos supoñer que a contemplación da mar oceana en Larvik exerceu un dobre influxo en Heyerdahl. Un sobre o propio océano e a súa forza de vida, e outro sobre a necesidade de coñecer as súas fronteiras. O caso que estudia na Universidade de Oslo, zooloxía, e segue engaiolado polo mar, a forza e a natureza dos ventos, as correntes oceánicas, o que hoxe chamaríamos ecoloxía, os biosistemas nos aspectos xeográficos e insulares de plantas, animais e poboadores humanos. Desta maneira, en 1937, e acompañado da súa esposa, desembarca na illa de Fatu Iva das Marquesas, e estuda a vida en terra e observa os movimentos das correntes mariñas. Está en condicións de contradicir as tesis dominantes no campo científico da época. Sostén que houbo relacións no pasado entre as dúas marxes do Pacífico. Estuda de volta en Oslo os paralelismos culturais entre dous grupos de poboadores, cada unha na súa marxe, ventos, correntes mariñas, plantas, animais, así como os medios de navegación primitivos. Segundo constaba, utilizou esta documentación nos gravados aportados polos primeiros conquistadores españois. E concebeu a idea da posibilidade de que poboadores preincaicos tivesen poboado logo de atravesar o Pacífico a Polinesia. A idea atopou moitos detractores, atopou máis detractores que animosos colaboradores, e xa que a principal dificultade exposta, incluso se fixo burla dela, era a imposibilidade física de cruzar o Pacífico en balsa, embarcación propia da época precolombina e preincaica, tomou a decisión de pôr mans á obra. Construiu unha balsa cos medios técnicos atribuídos á época e tentou cruzar o océano con ese medio. Tivo que se enfrentar a moitos atrancos, ancorados maioritariamente nos preconceitos do coñecemento establecido. Os preconceitos eran: é imposible atravesar o océano en balsa, non existen evidencias da semellanza entre os pobladores, e visto que non se pode demostrar, non había discusión sobre a hipótese de intercambio de su argumento. Por estas razóns, que podemos denominar de superstición ou a científicas por definición, tuvo necesidade de se enfrentar a todas as dificultades técnicas aducidas como imposibilidades, realizar a travesía e, co logro da descoberta, abrir un campo de coñecemento realmente innovador. Significou a confluencia entre as ciencias sociais, a etnografía e as físicas, a oceanografía, a meteoroloxía e a astronomía.
para demostrar que a súa hipótese era convertible en tese e con ela unha porta nova ao coñecemento da historia humana. A construción da balsa só con madeiras e cordas supuxo o primeiro reto. Thor contou con un grupo máis ou menos compacto de colaboradores colegas que constituíron a equipa que levou a cabo a fazaña. As dificultades materiais foron no seu momento máis fáciles de resolver que as de financiamento da expedición, pero pediron préstimos e unha asociación de antigos militantes, os membros do exército dos Estados Unidos, en consideración aos méritos da Segunda Guerra Mundial de algúns dos participantes, cofinanciounos. A travesía durou 101 días para percorrer cerca de 7.000 kilómetros e despois de avistar unha illa da Tuamotu, bate finalmente nun arrecife do atolón Rarotonga. Fora das averías da travesía, propias de calquer viaxe deste tipo, tripulación e apeiros chegan enteiros, demostrando así de forma fidedigna a posibilidade real de atravesar o Pacífico en balsa, dadas as condicións adecuadas de época do ano, ventos e correntes. Aínda así, tiveron que soportar e responder ás críticas que, para lle restar validade e ou méritos á fazaña, utilizaron argumentos circulares. Isto non é unha expedición científica, se dixo. Outros extemporáneos, alimentábase con comida norueguesa, outros técnicos sobre a construción da balsa, e outros de simple capricho, porque había un xenio que dixo que si él concebía que era posible facer a travesía, pero a inversa. Ben, o resultado final da expedición aos nosos intereses no presente é que por riba e por fora do establecido, mesmo por sisudos académicos e tamén por científicos de renome coñecido como Karsten, Barr, Heine Helen, a expedición é un éxito. Demostrou que pretendía e supuxo a longo prazo un antes e un despois da Kon-Tiki. Por certo, non citamos que o nome Kon-Tiki é o do deus Sol, que comparte nome nas dúas márgenes do Pacífico. Esta especie de intuición ou transcoñecemento que lle dá altivo valeulle como idea forza para seguir adiante desde o inicio. Non lle parecía posible que unha simples casualidade, un acontecemento azaroso, tivera sido orixe de tal identidade. Publicou xa naquele momento unha obra científica e máis o libro de divulgación que eu coñecín, que xa citamos arriba. Foi un éxito mundial, mesmo co seu guión levado ao cine. Egerberg morreu en 2002 e recebeu ao longo da súa vida todo tipo de reconhecementos, nomeamentos, universidades e academias e sociedades científicas. Un interesante subproduto da descoberta da Kon-Tiki foi a comprobación de que os pobladores polinesios daquellas illas alimentábase de pescado cazado con arpón. O pescado constituía a fonte básica de proteínas e tamén a maior parte do medio de vida polo que o sustento se refería. Esta cuestión ten adquirido importancia con moita posterioridade, xa que a influencia da alimentación nos procesos evolutivos dos seres humanos en aquel momento non se atopaba en condicións de ser explotada. Pero, hoxe sí, por outra parte, os constructos máxicos tiñan unha correspondencia paralela entre os pobladores do Pacífico americano e a semellanza do desenvolvemento das sociedades do Pacífico polinesio con igual de desenvolvemento técnico. En igualdade de desenvolvemento técnico había moitas máis semellanzas. A historia de Carmela Porteiro, por sorte, no seo dun entorno social ambivalente, esmagadoramente masculino na investigación científica na Galiza dos 70 e abertamente exposto ao reto de mulleres valentes, é como a historia da Kon-Tiki. Todo por facer, todo por demostrar, empezar non desde cero, sino desde menos 10, e ser científica recoñecida. E todo isto, ao igual que naquela expedición, por primeira vez e sin guión conocido. Imos supoñer que nas leituras de nena de Carmela estivo, entre outras moitos, na Kon-Tiki, e quedou en parte fascinada pola determinación, a maneira de vencer dificultades, a búsqueda de aliados, a construción colectiva de coñecemento novo, a necesidade de se pôr ao frente cando aparecen problemas que semellan insalváveis, a necesidade de compañeiro ou compañeras de travesía adecuados, tanto no privado como no traballo, e a sabedoría de que é indispensable traballar ca vista posta no longo prazo, e non no éxito inmediato. Na construción de coñecemento non existe o pelotazo. Aprender tanto a construir coñecemento como a facer un posto de homens investigadores forma parte dese reto. É notable, por outra parte, a meu modo de ver,
que a imaxe transmitida pola presenza de Carmela non se pode identificar co combate feminista baseado nas performances de imaxe ás que estamos hoxe afeitas. O tempo de traballo foi empregado xusto niso, en traballar, e lograr a cada paso producir coñecemento novo e máis modulación personal nun nivel superior. A vida científica de Carmela comeza estudando bioloxía. Naquel plan de estudos estudábase de todo: fisioloxía, botánica, zooloxía, xenética, un pouco de física, outro pouco de química, outro pouco de xeoloxía, tamén un pouco de dafoloxía e un pouco máis pequeno ainda de ecoloxía, e moi pouco da vida mariña. Todo de modo de maneira que o interese pola bioloxía mariña haberá de esperar o remate da carreira e comenzar de novo. Esta carreira como investigadora desenvolveuse no IEO, que é un instituto de investigacións oceanográficas, nacido ao principio do século XX como órgano asesor do goberno central en materia oceanográfica, e entende baixo esta denominación todas as disciplinas relacionadas co coñecemento científico de mar, entre elas o concernente a pesca. Ao longo da vida dos membros investigadores do IEO foi xirando a cada paso máis para unha investigación medida nos términos científicos internacionais, é dicir, no sentido da competición, que máis nesto que seguir asesorando o goberno en decisións de política mariña. A penúltima época do IEO acusou gravemente as restriccións orzamentarias derivadas dos recortes da crise económica e hoxe en día, en palabras dos propios investigadores, precisan de unha innovación para poder tirar toda a capacidade potencial do seu personal de elevada cualificación e disposición. As modificacións legais a que foi sometido non foron funcionais, nin para executar en condicións o seu orzamento, mesmo nunha época en que este deixa de medrar. A comparación con organismos da mesma área pon de relevo a pequena dedicación ao IEO nos obxectivos de política económica e de investigación a que se dedican os orzamentos públicos. O IFREMER tiña en 2018 4 veces máis orzamento que o IEO. É unha empresa mixta e moi pequena como ACTI, tivo uns ingresos de actividade en 2017 solo da terceira parte do IEO. Non ten nada a ver en tamaño, nin en personal, nin en capacidade. Carmela Porteiro, como investigadora científica da xeración dos 70, segue os pasos de Emma Bardán, primeira química mariña española, 1898-1992, continuada por María Jesús del Val Cordón, María Dolores García Pineda e María Martín de Tortillo, pero son de química aplicada e físico-químicas desde 1945, non biólogas. É preciso chegar aos anos 70 para contar con biólogas mariñas e investigadoras de campo, se me permitides de mar neste caso, para que o traballo de campaña con mulleres a bordo por primeira vez abra un novo capítulo. E aí estaba Carmela Porteiro. Hai 3 aspectos da biografía de Carmela Porteiro que me parecen especialmente interesantes para ser resaltados desde a nosa perspectiva. En primeiro lugar, o ambiente familiar. Dado que este non é froito da elección individual, se como así é destacable o uso e rendemento que fai a persona cos medios postos ao seu alcance. Carmela procede dunha familia que en femenino tiña longa herdanza de estudios e de profesión exercida por mulleres nun medio ermo de profesionais femeninas. Unha xinea de mestras nacionais, vocación, entrega, unha boa dose de sacrificio personal e unha feina movível no papel que o ensino e a cualificación han xogar na liberdade das mulleres, así como na mellora da vida do povo, marcou o exercicio das mestras. Isto, nunha familia, coñécese de forma directa e sen moita necesidade de discursos, o exemplo é determinante. Pero Carmela Porteiro é neta de Porteiro Garea, fundador das Irmandades da Fala, presidente da agrupación de Santiago de Compostela, candidato ás eleccións de 1918 sin escano, pero propagador e defensor de un programa de acción política no que se recollía, fixémonos na data, un dos puntos, igualdade dos dereitos para a muller. Sen nos alongar máis na descripción daquela loita inicial do nacionalismo galego, resaltamos o papel do seu pai, fillo do ilustre Porteiro, como impulsor activo do dereito das mulleres á formación, á cualificación sin teitos e unha vida profesional completa. Un outro aspecto, a noso modo de ver, a resaltar, singular na biografía de Carmela Porteiro, son os seus obxectos de investigación, nomeadamente a vida das especies que foron protagonistas permanentes das pescarías galegas e que constituíron, no pasado mesmo, a base da industria conserveira xa desde o século XIX. Sardiña, xarda, xurelo, cigala, non vou citar todos.
A importancia que desde a economía lle podemos dar é máxima, xa que desde os anos 80, no mundo da pesca internacional, foi indispensable a existencia de informes científicos acaídos para a toma de decisións de política económica pesqueira en todos os ámbitos. Ben fose o Ministerio Español de Agricultura e Pesca, ben na Consellería Galega de Pesca, ben na Dirección Xeneral de Pesca da CE, hoxe Unión Europea, ou nos organismos pesqueiros internacionais, o aval científico dun organismo como o IEO foi decisivo, e aí estaba Carmela Porteiro como asesora e como defensora en con dura loita en defensa do uso de criterios racionais na xestión dos recursos. Foi precisamente neste campo onde chegamos a coincidir cando, iniciado o século XXI, Carmela Porteiro orienta as súas investigacións ao terreo da defensa da pesca sostible, a búsqueda de significación de outros elementos extrapesqueiros que interveñen na vida das distintas especies que poboan os mares. As análises ecosistémicas, multiespecie, o papel da contaminación, do cambio climático, en fin, doutros intervintes na vida mariña, conforman un rico painel a vez que novos retos para o avanzo da oceanografía. Tivemos conversas sobre estes aspectos colindantes, economía pesqueira, bioloxía mariña, do máis enriquecedor. Como é doado deducir, a nosa perspectiva era sempre de defensa da conservación dos pescadores e con eles da actividade pesqueira. En terceiro lugar, é moi relevante para a pesca galega a presencia de Carmela Porteiro no CIEM, primeiro como científica reconhecida, logo como delegada española e finalmente no posto de vicepresidenta por 2 períodos. Non se trata só dunha honra a título personal, senón que ten o valor dun recoñecemento internacional da altura que se ten acadado na pesca galega e por extensión da española. A completude dun sector maduro, ben xestionado e sostível, atopa na cualidade investigadora e científica un dos seus elementos de pervivencia. A miña conferencia de homenaxe a Carmela Porteiro, tedes que disculparme, isto é a introducción, contempla a singularidade da súa chegada, considerando como hipótese sombra a existencia dun rico tecido laboral femenino en pesca galega, que oculto ou coñecido conformaron unha masa crítica, xerminal e fecunda. Descreveremos algúns deses conxuntos de traballadoras, tendo en conta que no CIMO figuran aquelas da máis alta cualificación, como son as investigadoras, así como tamén aquelas outras a cargo directamente dos postos de poder institucional, como sería o caso da titular actual da Consellería de Pesca. E na parte máis desconhecida, aquelas que sendo irreemplazáveis en pesca teñen como unha etapa de loita na procura do seu lugar no mercado de traballo. O criterio seguido mistura 2 elementos. A descoberta levada a cabo na investigación económica, que ilumina oficios mesmos sin estatus legal, e aquelas outras coñecidas na historia económica de Galicia que formaron parte e seguen a facelo do conxunto laboral femenino de economía pesqueira. Para tratar das mulleres en pesca, na pesca, expoñemos en primer lugar o concepto de pesca como actividade económica. A elevación á categoría quer decir que obviamos o termo vulgar de pesca como actividade que ancorada na humanidade desde tempos prehistóricos, mesmo aqueles semellantes en nivel técnico aos da Polinesia, atópase contaminada de coloquialismo. Pesca para nós é a actividade económica que produce o ben alimento pescado. Inclúe, polo tanto, o pescado en todas e cada unha das súas presentacións, método de obtención, especie da que se tratar, transformación que foi sometido, así como todos os procesos de distribución que o chegan ao mercado final. Deberemos entender que no sistema económico en que estamos instalados, un produto alimenticio é tal unha vez colocado no mercado, polo que a captura, cultivo, almacenamento, primeira transformación, distribución comercial e procesos administrativos legais de calquera naturaleza constitúen procesos productivos indispensáveis para garantir a chegada do produto pesca ao mercado, quer dicir, ao consumidor final, e son, polo tanto, procesos productivos do sector pesqueiro. Derrubamos, por tanto, a idea preconceptual de que a pesca é captura ou cultivo, porque o peixe non é pescado, apto para o consumo humano, tal e como funciona o mercado de alimentos nesta etapa e no entorno regulamentario da Unión Europea,
da Organización Mundial de Comercio, do Estado Español e da Comunidade Galega. O número de mulleres galegas ocupadas na pesca, segundo a nosa definición de actividade e reflectidas nas fontes estatísticas oficiais, pode ser unha boa aproximación. Supón un avanzo, xa que de hoxe no presente hai só 15 anos que as publicacións galegas de ocupación en pesca superan a pesca extractiva. Utilizan viticultura, marisqueo, parques, comercio e conserva. E tamén conteñen unha clasificación da ocupación en función de xénero, non todos esos sectores. En pesca extractiva barallamos cifras de 470 ocupadas, que significan o 5,4% do total. En acuicultura, 1.118 mulleres. Esta acuicultura é feita nas estadísticas oficiais, é fundamentalmente en viticultura, que é o 21,38%. En marisqueo, o número de permes en 2018 era 2.722 mulleres, o 72% do total. Redeiras afiliadas ao Instituto Social da Marina, 466 mulleres, que son o 85% de todas as que hai no Estado español. E no procesado de pescado se recollen, de forma que podíamos entrar a cuestionar, un número de 8.244 mulleres. De tal forma que, seguindo as fontes oficiais, en estes subsectores, estaríamos falando dun pequeno colectivo, pero non parecido para nada á aseveración de que a pesca é unha actividade masculina. Nesta constelación de subsectores productivos, haberemos de pescudar a participación de mulleres na actividade económica, e aquí de novo é preciso enfrontar palabras de uso diario a conceitos. Se botamos unha ollada ás posibles fontes de coñecemento e presencia femenina en estudos previos, observamos que se cita ás veces que hai mulleres que traballan informalmente na pesca. Bueno, cítase, pero son invisíveis ou prescindíveis. Esta afirmación de carácter informal oculta a falta de pescuda científica da súa presencia naquelas economías onde realmente se dá, como é o caso da galega, e tomando o todo, neste caso o Estado por a parte Galiza, minimízase e desbótase como olvidándose dunha participación certa. Outra mirada posible de análise de participación femenina é a vinculada aos estudios de antropoloxía de pesca, defendida por autores que non ven as mulleres por dúas razóns. Unha, considerar a pesca no ámbito da épica masculina, bélica, guerreira, e outra porque a mirada antropolóxica é a económica se non identifica o produto que se xera na actividade. Só se vería unha actividade en desaparición. Tamén se oculta o rol femenino cando, habendo cuantificación estatística da súa participación, como é o caso da conserva, por exemplo, ao non atopar cargos de representación laboral titulados por mulleres, prescíndese dela como algo residual. En lugar de se preguntar o porqué, simplemente se obvia a súa ausencia. As cuestións pertinentes en sectores feminizados de hai moitas décadas, como é o caso da conserva, son, en este caso, levannos ao ámbito da consideración do que é a toma de poder e capacidade de decisión sobre o propio do colectivo de mulleres, nun entorno fabril e social masculino, xerarquizadamente masculino. E, finalmente, cando percorremos os estudos feitos desde o ano 90 até hoxe, aparecen as mulleres en pesca nos estudos sobre trayectorias laborais precarizadas, na pesca chamada artesanal, nas comunidades pobres, nos estudos sobre discriminación de xénero ou nas pescarías de subsistencia. Intentamos por remedio a estas ausencias e consideracións, que finalmente son ocultacións, acudindo a un tratamento científico da presencia e do papel das mulleres en pesca con un único criterio. Hai mulleres partícipes na actividade pesqueira se o seu rol é vinculável á obtención do produto pescado. Simplemente. Desta forma, e coas seguintes condicións, identificamos a mulleres en pesca como oficio. As condicións son que se identificable de forma separada a súa participación na obtención do produto, que forme parte continua do proceso de produción necesario, que exista cualificación regrada ou non para definir o seu posto de traballo, que reciba remuneración polo seu empeño, que desenvolva unha actividade legal, e que sexa posible, dentro dun orden, afiliarse á Seguridade Social. Seguindo este camiño, o inmediato foi realizar un examen crítico da construción das estatísticas. Xa tiñamos experiencia.
O Premio Nobel de Economía no ano 1971 Simon Cadnes, nun exame, por outra parte extraordinario clarificador do conceito de produto de economía, eliminaba dun plumazo as mulleres nos sectores agrarios dos países subdesenvolvidos, porque non estaba seguro do seu papel. E está escrito así. Ben, no seu caso, tivemos necesidade de facer, no noso caso, perdón, tivemos necesidade de facer arqueoloxía estatística para ir á metodoloxía de construción e elaboración das estatísticas, xa que se non se define un oficio, unha actividade ou un produto, non hai ocasión a que haxa estatística que reflicta o quantum a considerar, é previo. O exame preestatístico foi realizado sobre as definicións conceptuais na CNAE, Clasificación Nacional de Actividades Económicas, na CNO, Clasificación de Ocupacións, na CPA, Clasificación de Produtos por Actividades, na EPA, Encuesta de Población Activa, e tamén nos censos de poboación e vivendas. Na CNAE, na clase 03, Pesca e Acuicultura, e na 10.2, Procesado de pescados, crustáceos e moluscos, adoecen de tal falta de precisión, son farragosas definicións e cometen erros de bultos debido a un evidente corta e pega de outras procedencias. Hai baleas, tanto hai baleas na definición de pesca como pérolas, como corais. Ben, na CNO non se recollen, para pérolas hai 4 subapartados, para moluscos casi nada. O primeiro resultado é, con ele vamos anos traballando para entender, estender e aprofundar, foi seguir o guión metodolóxico establecido na nosa definición, esquecéndonos un pouco destas e ir pescudando. Buscamos toda traballadora ou titular da actividade que se vincula á obtención do produto pescado e unha muller en pesca. E desa maneira presentamos a seguinte lista que non é exhaustiva, senón enumerativa. Mulleres clasificadoras de bacallau, mariscadoras, a pé, a flote mergulladoras, redeiras, tripulantes mariñeiras, armadoras, empregadas nas bateas, empresarias da acuicultura, fundamentalmente bateeiras titulares da concesión, titulares de depuradoras, de cetáreas, de empresas de transformación, de empresas de alevís, de empresas de investigación, servizos especializados de servizos á pesca e acuicultura. Todas e cada unha das distintas ocupacións posibles dentro desas empresas. Comercializadora, empresaria ou por maior. Comercializadora autónoma ou polo miúdo. Empregadas en empresas de servicios exclusivos á pesca, frigoríficos ou almacéns. Transportistas exclusivos de pescado. Empresarias, autónomas e asalariadas. Administradoras, xerentes, formais ou informais en empresas pesqueiras familiares, sociedades limitadas, anónimas, familiares, cooperativas, calquer naturaleza xurídica. Investigadoras en organismos públicos. Persoal femenino da Administración Pública Pesqueira, de confrarías, da autonomía, das administraciones estatais ou da Comunidade Europea. Personal femenino das asociacións profesionais de pesca, das asociacións de produtores, das OPEs, traballadoras no clúster da acuicultura e produtos do mar. Algúnas destas mulleres aínda non teñen conseguido hoxe o seu estatus legal completo, por exemplo, as redeiras, e outras levaron a cabo un proceso de reivindicacións para a profesionalización con certos logros, mas o camiño non ten rematado, como é o caso das mariscadoras. Noutros casos, porque a crise tivo un papel, ten aumentado a precarización ou o empeoramento das condicións de traballo, como sucedeu en alguna conserveira ou transformadora, e mesmo no campo da investigación. Comenzo por mulleres especialistas en clasificar en bacallau. Existe un grupo de mulleres que viven nun lugar da península do Borrazo, especialistas en clasificar en follas de bacallau. O labor levase a termo nunha nave frigorífica no Peirao de Cangas, na famosísima ría de Vigo. As mulleres especialistas son quen de clasificar a ollo o bacallau, follas de distinto tamaño e peso, procedente da descarga que se fai a mantenta neste lugar para utilizar o seu saber facer. Un buque bacalloeiro faena nas frías aguas nórdicas e enche as súas adegas de follas de bacallau e especies asociadas logo de aplicar procesos de limpeza, de investigación, piloteado en folla por individuo, conxelado e salgado. Estívase nas adegas e antes de proceder a súa venta a mayoristas ou polo miúdo, é preciso distribuílo por categorías comerciais axeitadas. Especies diferentes teñen prezo distinto. Dentro da mesma especie, o tamaño é unha categoría comercial
E na mesma categoría de especie e tamaño, a presentación, cor e turxencia constituyen calidades organolépticas diferentes e con prezo distinto. O maravilloso do traballo realizado por estas mulleres é que levan a termo o seu labor a ollo, que son quen de clasificar o bacallau segundo vai sendo descargado e deslizado por unha cinta rodante, nesas categorías arriba citadas, que son veloces como se de máquinas tratar, e que a marxe de erro comprobado en báscula de forma aleatoria que leva a cabo o propio armador non supera o 5% en peso, e que no presente non hai autómata capaz de sustituir estes labores de clasificación. Un bacalloeiro medio carga aproximadamente 650 toneladas. Para o propietario da mercadoría é básico realizar unha axeitada clasificación porque na segmentación e separación por categorías fúndase o cálculo dos ingresos por ventas e tamén o beneficio. É sabido que o bacallau pescado procede dos mesmos bancos, con técnicas de pesca iguais. Só a manipulación esmerada a bordo e a posterior clasificación poden conducir á diferenciación da mercadoría ou mesmo á súa singularización. En ambos casos, o efeito sobre o prezo é o buscado, así como tamén un máis alto beneficio. Os armadores dos bacalloeiros descargan en cangas para clasificar, xa que non existe outro porto onde realizar estes labores, no mesmo tempo e co mesmo custo. A considerar a categoría laboral destas clasificadoras, batemos ca parte oscura da existencia do traballo das mulleres. Pura e simplemente non existe como oficio. As tarefas non están recollidas como produtivas en catálogo oficial. A contratación realízase como peóns do convenio de conserva, fixas discontinuas. Cotizan, polo tanto, por días traballados e viven a disposición da empresa para cada descarga, pero sin plan previo. A organización das tarefas é feita por elas, usando como guía a experiencia e a constatación material das capacidades, así como a aprendizado das novas que chegan a durar 3 anos. Ademais, ao se tratar dun labor ocasional, non hai máis horario que a resistencia do grupo. Non hai lugar de traballo establecido, senón ocasional, e tampouco existen dotacións propias dun centro de traballo, como vestuarios, lugar de descanso, etc. Finalmente, o pagamento está a correspondencia coa categoría. Os salarios son de peóns, inferiores aos dos homes das carretillas. En fin, un labor productivo que, de momento e económicamente, é imprescindible, realizado por mulleres invisíveis. Redeiras. A actividade profesional das redeiras ten unha historia de reconocemento legal de xa de máis de 2 décadas. Comenzaron por intentar a plasmación legal do seu estatus profesional como oficio e posto de traballo. A maior parte das veces eran autónomas, en contraste co existente dos redeiros, que son empregados das empresas elaboradoras de aparellos ou redes de pesca. Entendíase que a asistencia de empresas de servicios da pesca como empregados varóns que elaboraban aparellos tiña definido oficio e categoría profesional. No caso da pesca galega, o feito de ser redeira autónoma, empregando os seus servicios directos co armador, habitualmente de pesca fresca, tiña deixado na sombra ou invisibilizado para as estatísticas e, polo tanto, para a regulamentación legal, o seu oficio e a situación legal a efectos da afiliación e seguridade social e de todos os dereitos de aí derivados. A actividade das redeiras consiste na confección, reparación ou modificación de forma artesanal de redes de pesca. Encárganse da reparación de redes, da montaxe de pezas, interveñen no seu traslado e colocación, entre outras tarefas. Traballan en diferentes artes de pesca, como as de cerco, palangre, miños, vetas, volantes e rascos. Debemos sinalar que a actividade das redeiras é imprescindible para o funcionamento do sector pesqueiro e, ademais, insustituíble. A actividade levase a cabo en naves, casetas ou mesmo ao ar libre, próximas á zona portuaria, nas que hai moita humidade e frío de inverno ou demasiado calor no verán. Redeiras son mulleres, de feito na costa atlántica, Galicia ou Cantábrico son o 99,7%. Tradición aparte, dase o caso de que existen determinadas condicións físico-técnicas que teñen consagrada a característica do oficio como exclusivamente femenino. Entre eles podemos citar que no caso do cerco, a luz da trama da rede é moi pequena, semellando que é indicada para as mans femininas. En cambio, no caso da pesca de atún ou arrastre, as redes poden admitir un traballo moito menos delicado. No caso do cerco, o traballo minucioso e reiterativo, e para desenvolver precisase dunha excelente destreza manual e unha agudeza visual de alta precisión. En numerosas ocasións só se realiza con luz natural ou con iluminación suficiente. As redeiras utilizan agullas, lanzadeiras, todo isto, a actividade é artesanal. E o uso dos instrumentos como os citados
non os citei, pero pasamos deles, o carácter reiterativo e forzado en postura da súa actividade define un oficio con certo nivel de risco e tendencia a unha enfermedades profesionais determinadas. Pois ben, o feito de que o oficio non estivese determinado como constitutivo dunha profesión na listaxe de ocupación da Clasificación Nacional de Ocupacións constituíu un atranco administrativo ou barreira a entrada e recoñecemento dos dereitos asociados ao dereito a asociarse ao Instituto Social da Mariña, que é o réximo especial dos traballadores do mar. O sea, nosotros non entraban e no do mar tampouco. É dicer, despois de varias loitas legais e de asociarnos, facéndose notar, levando a cabo consultas e mesmo ter apoios da Administración Autonómica, de levar informes, etc., ainda hoxe sufren a discriminación por falta de claridade legal a pesar de ter conseguido avanzos importantes. Por exemplo, ese mesmo dereito de ser reconocido da asociación ou de integración no Instituto Social da Mariña. No presente ainda presenciamos sin asombro que a búsqueda de outros recoñecementos podemos escribilos na loita das mulleres con tintes kafkianos, como é o caso pola búsqueda do coeficiente reductor a efectos de xubilación adiantada. Nas relacións co goberno central non teñen un único interlocutor. Se reúnen e van os representantes de pesca, as de emprego e de igualdade, como se o asunto fora un asunto. E por riba teñen sido orientadas a ser representadas pola Federación Nacional de Cofradías. Se elas non son membros das cofradías, nem teñen dereito a ser. Bueno, estamos ou están nesa loita todavía e quería nada máis señalalo a título de sempre. Falemos agora das mariscadoras. A mariscadora é unha muller que cultivando mar marisca, término exclusivamente galego, isto non ten traducción, é dicer, recolle moluscos bivalvos, crustáceos e ou algas da beira-mar, a pé, a froto, mesmo mergullando. A recollida de moluscos bivalvos de zonas intermareais foi unha actividade residual ou complementaria que históricamente levan a cabo as mulleres habitantes da zona delimitada por tradición legal como costeira. Unha vez que os moluscos así faenados comenzaron a constituir un ben de mercado, naceu tamén a necesidade de profesionalizar o oficio mariscadora e con ela a aparición dun subsector pesqueiro hoxe integrado totalmente a considerar na actividade pesqueira. A historia da profesionalización das mariscadoras constitueu un outro capítulo épico da loita constante, moitas veces silenciada, das mulleres traballadoras neste subcampo da actividade pesqueira. O tratamento económico desta actividade, primordialmente femenina, veu dado polo seu resultado comercial das ventas reguladas en lonxa de moluscos e crustáceos capturados. Hai máis de 20 anos que só o de berberecho na lonxa de Noia podíamos empezar con cifras de 2.000 millóns de pesetas e hoxe estamos en 17 millóns de euros. Só berberecho e só Noia. Só de moluscos reconocemos que hai máis reconocidas máis de 20 especies distintas capturadas e convertibles en ben pescado. E o crustáceo, os percebes, por exemplo, como especie valiosa por prezo unitario, especialmente resaltada. Hai no presente en Galiza mariscadoras e fora de cuantificar o valor en primeira venta a súa colleita, interesa-nos resaltar o modelo establecido de explotación semicultivo dos areais que constituye, a noso modo de ver, un depósito de riqueza costeira. O primeiro paso foi dado como o logro do recoñecemento internacional, referimos en primeiro lugar á Comunidade Europea, de existencia do oficio de mariscadora. Non era ocasional, non era marginal, non era precario, nin asimilable a outro. Mal asunto cando a primeira porta a traspasar consiste en definir arrombando o contratipo da negatividade. Non eran mulleres esposas de ninguén, como en primeiro lugar foron tratadas. Debemos ter en conta que a altura do comenzo dos 90, na CENAE, Clasificación Nacional de Actividades Económicas, atopábamos o oficio de tanato esteta e non había lugar para incluir as mariscadoras. Tampouco encaixaban en pescadoras, xa que se sobreentendía que estas eran traballadoras a bordo dunha embarcación. O termo legal de cultivadora non valía para abarcar o seu oficio, porque o marisqueo non era asimilable inteiramente á acuicultura. E, en fin, a súa actividade non se remataba no autoconsumo, sobre todo despois de recoñecer nas estatísticas oficiais os miles de toneladas despachadas en lonxa froito do marisqueo.
Chegouse ao recoñecemento europeo da actividade e ao mesmo tempo na Consellería de Pesca, grazas aos programas de extensión pesqueira, chegouse a un modelo de explotación marisqueira de consenso co colectivo de mariscadoras, que é, ao noso entender, unha verdadeira alavanca da mellora profesional, da explotación do recurso e de profesionalización da actividade. Os plans de explotación marisqueira elaborados polas agrupacións de mariscadoras integradas nas confrarías deseñan actividade de cuidado, limpeza, vigilancia, sementado, explotación, marca de cupos e topos de captura, número máximo de días de faena ao ano e mesmo as horas convenientes. Os plans de explotación de cada agrupación fixan os topes en función de informes elaborados por unha técnica normalmente bióloga ao efecto que é empregada da propia agrupación. Unha vez elaborados, constituyen un documento legal de marca e condicións de traballo no areal comprendido. Quérese dicer que a vez que é teito de explotación conxunto, tamén distribuye de forma igualitaria dereitos e deberes para o sostenimento do banco. A valoración dos logros que teñen representado os plans de explotación quedan reflectidos na parte económica no aumento de toneladas comercializadas de marisco de areal, no mantemento e aumento dos precios de mercado, na explotación e posta de novas especies antes non destinadas ao consumo humano e no logro da profesionalización, de momento non regrada, das mariscadoras e do aumento da capacidade profesional por acceso a cursos de nova capacitación e, finalmente, pero non último, o contributo neto á autonomía laboral reflectida menos na representatividade directa e na presencia nas confrarías de pescadores, que foron corporacións ou masculinas hasta que houve a primeira muller cofrade maior. E hoxe hai moitas que proceden maioritariamente da marisqueo. Xerentes de empresas pesqueiras. As empresas pesqueiras cuxo capital é de un ou máis barcos e que faenan no litoral adoitan ter forma xurídica individual, de sociedades limitadas, sociedade comanditaria de bens ou sociedade familiar. E tamén pode ocorrer que existan nos titulares da empresa unha división de traballo e de tarefas entre home e muller. Descubrimos mulleres xerentes de empresas pesqueiras sen estatuto xurídico algún, e noutros casos con poder na empresa que realizan e levan a cabo todas e cada unha das tarefas que comprende o posto de xerente. Son as encargadas das compras, das vendas, das relacións bancarias, de seguros, da xestión do personal, da busca de subvencións, do control do persoal, dos servizos asociados ao mantenimento do barco, de acompañar nas compras de novas embarcacións ou de novos equipamentos. É dicer, as funcións dunha xerente con cotitularidade do capital. Menos ir a bordo, as restantes funcións da pesca son levadas a cabo por estas mulleres que son conocedoras do bulir da empresa con visión global da vida pesqueira. Temos chegado ao conocimento desta figura por acceso personal ao longo dos anos de traballo de investigación e máis por entrevistas aos empresarios da pesca. Dado que se trata de mulleres na sombra, non é posible cuantificar o seu número, pero cando se entrevista un armador xa de terceira xeneración, na pesca é común ouvir: iso debía preguntar a miña nai que levaba a empresa e la sola. Non nos referimos a xerentes titulares, que en todo caso son xa numerosas. Hai armadoras, hai directoras executivas de comercializadoras de pescado por maior, hai xerentes de empresas mexiloeiras, hai directoras de conserveira, hai directoras de empresas conxeladoras das que denominamos novos transformados, senón que nos estamos referindo neste subapartado ao rol material da xerencia sin título nin gabinete reconhecido. E, finalmente, investigadoras e cargos de máximo nivel institucional. En Galicia hai Consellería do Mar desde o comezo da autonomía. Despois de contar con unha notable presencia de mulleres nos postos de inspección pesqueira, que eran casi todas biólogas, por certo, extensión pesqueira e técnica superior, así como todos aqueles postos que son ocupados na administración pública por mulleres, hai hoxe, e dende hai 10 anos, unha muller conselleira, Rosa Quintana Carballo. Non é unha casualidade que teñamos en conta o máis alto nivel institucional ao tratar das investigadoras, xa que neste caso Rosa Quintana é doutora en Biología e o seu saber facer no mar das institucións políticas nomadas, pensamos que procede do rigor preciso para poder traballar na investigación científica. A Consellería do Mar na actualidade é unha boa mostra dunha equipa formada maioritariamente por mulleres
en parte responsables da presencia femenina nos centros de investigación que citamos a continuación. O Instituto de Investigacións Marinas conta con unha vicedirectora de investigación. Intezmar, Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño, é dirixido por Covadonga Salgado. No CEDMAR, cuxa directora é Paloma Rueda, a composición é maioritariamente femenina. A Estación de Biología Mariña da Graña conta con Ofelia Besteiro como subdirectora. O Centro de Tecnologías Avanzadas de Investigación para a Industria Mariña Alimentaria da ANFACO conta con un numeroso plantel de investigadoras. Con o número de doctoras é exactamente a proporción, pero o total non. O Consello Regulador da Denominación Orixe e Misión de Galicia conta con unha directora no seu departamento de I+D, Ángeles Longa. Na USC, a equipa de investigación de economía pesqueira, que foi dirixido durante máis de 17 anos por Peñas Falen, que era para non citar, pero está escrito aquí. E para regresar ao principio, no Instituto Español de Oceanografía, a GAS no centro de Canarias, a representación de mulleres ultrapasa en todos os casos o 50%. En Vigo é o 57%, en Cádiz o 51%, en Málaga o 54%, en Santander o 51%, na Subdirección Xeral de Investigación casi chegan ao 60%, na Secretaría Xeral o 55% e na Dirección xusto o 50%. Daquelas imaxes das memorias do guión nos anos 60 e 70, hoxe hai un longo camiño percorrido. Parte dos fitos que nese percurso quedaron como marca, podemos decir que están vinculados a Carmela Porteiro. Sempre que existen condicións sociais adecuadas, unha vez que unha muller ocupou un posto, queda aberta unha nova porta para máis mulleres. No caso de IEO, as novas licenciadas en Biología, Ciencias Medioambientais, Química ou Ciencias do Mar constituyen novos recursos para novos reclutamentos e a emulación do traballo, nomeadamente traballo duro, será a única maneira de conseguir cotas de poder nesta sociedade. Precisamente, ao citar o poder, non podo deixar de me referir para rematar a necesidade que temos de saber lograr e saber conservar o poder na sociedade do traballo. Non hai logros universalmente estendidos, nen tampouco horizontalidade na extensión das melloras para as mulleres. O debate acerca do tempo histórico necesario para asentar os logros no mercado laboral merece unha outra consideración. Para ilustrar esta aseveración, permítaseme ler o texto que figura no BOE do 25 de xaneiro de 2017. É a publicación oficial do Convenio Estatal da Industria da Conserva. Na conserva traballan no proceso de fabricación casi exclusivamente mulleres. E levan aí desde o século XIX. Pois ben, neste ano 2019, en que está ainda en vigor este convenio, que é estatal, na tabla salarial, o primeiro dos personal de convenio é técnico, con un salario de 1984 euros mensuais. E despois de 40 categorías posibles salariais, veñen as denominadas as auxiliares de fabricación, que gañan 975 euros ao mes. E teño que añadir que debemos calculalo, porque só no caso deste apartado o salario está posto por día. As responsáveis en fabricación do proceso original de existencia da factoría ganan 127 euros menos ao mes que o conserxe, cuxo posto se define no propio BOE da seguinte maneira, como xa vedes, pasa igual que as estadísticas, parece un texto dos principios do século XX, pero aí está escrito. Dice, o conserxe é o que ten baixo o seu mando aos porteiros e outros subalternos, así como as mulleres da limpeza. Vixila a actuación do dito personal, coidando da súa disciplina e da distribución do traballo, sendo responsable, ademais, do ornato, xa vedes a frase, dos locais ao seu cargo. Teño que dicir, para a información general, que me enteréis como vai isto, e non hai mulleres da limpieza hoxe nas conserveiras. Teñen externalizado o servicio a unha empresa profesional de pesca. Traballan pola noite e son maioritariamente homes, non hai conxerxe que os vigile. Non teño misión de aguafestas, pero con este caso quixen lembrar que non hai triunfo definitivo. Os bons números de participación feminina deben nos facer pensar que son só un paso no camiño. Non garanten nada, ni siquiera son un acervo de logros inamovibles. E máis
nada, obrigada pola vosa atención a todos e a todas.